Vos ler uns anacos da miña obra en galego, Deixe a súa mensaxe despois do sinal, Beleza vermella, A vida secreta de Úrsula Vaz, Historias de mentes, en fin, ala vai esta pequena escolma que escollín para vos. Agardo que vos guste. Deixe a súa mensaxe despois do sinal. Silencio. Ose, unha das irinas romanesas, pediume que lle aprendese a facer uns ovos fritos, como se fose necesaria unha receita ou algo así para fritir uns simples ovos. Eu non os aturo, séntanme mal, sobre todo de noite. Sabes que nunca fun moito de comer, e aínda menos de cear. Lembro aquelas ceas en que ti falabas e falabas en descanso mentres mamá servía a comida, e o que mellor lembro é que ela non falaba. Mamá era a raíña do silencio, sempre o foi. Lembro aquela cea, despois de que ela me dese un sopapo e me mandase arriba para ducharme. Lembro esa tarde. Oxalá puides esquecela, oxalá agora escoitases esta mensaxe e penso que se agora me atrevo a contarcho é precisamente porque sei que non a escoitarás. Aquel día, ti estabas na ferraxería, eu fun buscar a Inés a súa casa para argallar algo para a festa do noso aniversario. Facíamos 16. Non estaba, o tío Paco díxome que a tía levara a Inés a oculista en Pontevedra. Non fixen nada, papá, xurocho. Dixen que marchaba, pero agarroume por detrás. Díxome que era unha nena moi mala, que xa era tempo de que fose boa con el. Eu non quería, papá. Ti sabes o grande que é. Eu quería berrar, pero non puide, de verdad que non. Tapoume a boca, faltábame o aire, os pulmóns estaban a piques de estoupar. Cando rematou, díxome que fose para casa e que non dixese nada. Mamá estaba na cociña a planar patacas, eu boteime a chorar e conteillo, por que a ela, por que non a ti, papá? Cruzoume a cara dunha labazada. Puta, non es máis ca unha puta, dixo. Eu non quería, mamá. Sube para arriba e non contes isto máis. Ceamos, mentras ti falabas e falabas, había ovos fritos, patacas e o seu silencio. Mamá era a raíña do silencio. Ben, agora vou ler un anaquiño de Beleza vermella, que é un libro que comeza así. A beleza é vermella como unha cunca de cereixas. A miña primeira profesora de pintura adoitaba dicir iso. É o primeiro que me ven á cabeza. Desboto o pensamento porque resulta irracional e obsceno, pero non podo apartar a vista do chan da habitación. Acode a miña mente a imaxe dun vestido branco inmaculado sobre un enorme círculo de xelatina de amorodos que vin unha vez nunha mostra de arte contemporáneo. Lembro o vestido, o brilo vermello da xelatina, lembro o recendo salvaxe dos amorodos. Cando volvín as 2 semanas a xelatina, comezara xa o seu proceso de descomposición. Pregúntome cando comezará a florecer este chan. Os seres humanos teñen entre 5 e 7 litros de sangue no seu corpo, suficientes para cubrir o solo dun cuarto de 19 metros cuadrados. Sei o que mide o cuarto porque axudei a Sara a amoblalo. 19 metros cadrados cubertos de sangue, ningún centímetro limpo do líquido vermello. Non hai alfombras na habitación, Xiana é alérxica aos ácaros. Era-o. Tamén era alérxica aos froitos secos, Sara estaba obsesionada con iso, obrigaba a levar sempre con ela unha inyección de adrenalina. Sara, teño que avisar a Sara, teño que estar con ela, con Teo, teño que chamalo, sei que teño que facelo, e se abro a boca serei quen de berrar. Eso que non quero que veñan, que besan o corpo de Xiana sobre este mar encarnado, un mar imperturbable, liso, compacto, hipnótico. A beleza é xelatina de amorodos a piques de podrecer. Niso penso, mentras abro a boca e comezo a berrar. Ben, agora vou ler o comezo tamén da vida secreta de Úrsula Vaz, novela negra, continuación de Beleza vermella, que comeza así. A diferenza entre a maduración e a putrefacción está na humidade. Así sucede coa carne. Escoiteino nun programa de cociña. E aquí o aire é tan húmedo que non podo parar de pensar que se morro, o meu corpo, todos os meus tecidos se descompoñerán rapidamente sobre este chan. Pronto, as miñas células entrarán nun proceso de licuación, desintegrándose. Convertireime nun amasillo orgánico que pronto se cubrirá de larvas e únicamente permanecerá este cheiro a sal que o asolaga todo. Estou
á beira do mar. O son das ondas non cesa, vólveme tola a súa monotonía. Onte soñei que as paredes deixaban de estar sumidas nesta semipenumbra constante e de súpeto vinme dentro dun cuarto diáfano. As paredes eran de cristal. O cuarto onde estou só se sustentaba por un esqueleto de ferro e o resto era transparente. A casa estaba en metade dunha praia e o ceo era dun azul inmaculado, nin rastro de nubes. O exterior permanecía inmóvil, como se dunha fotografía se tratase. O sol, no máis alto, parecía a piques de esborrallarse sobre a casa e a calor comezaba a ser abrasadora. Agocheime, escondín a cabeza entre as pernas e pechei os ollos. Todo era un inmenso escenario teatral e non quería observalo. A praia era unha praia das da miña infancia, das que convidan a facer castelos de area. Unha debería morrer nunha praia así. Unha praia onde o son do mar é un arrolo e non un son molesto como o renser da cadea dunha randeira. Sabía que debía erguerme e tentar abater esas paredes de cristal, pero un cárcere non o é de verdade ata que perdes a esperanza de abandonalo. Rompín a chorar e despois despertei. Seguía no mesmo cuarto, o mesmo chan terroso, o frío calando ata os osos, a penumbra, o cheiro a sal, o rumor monótono e enxordecedor. Nada cambiara, da igual canto falta para que me mate, da igual o tempo que pase, porque o tempo aquí carece de límites e dimensións, abrándase, expándese, contraese e finalmente dilúese. É unha liña recta que tende a infinito. O tempo deixou de ter valor, así que xa dá igual que sexa hoxe ou mañán, xa estou podre, xa sinto miles de vermes roéndome. Este é o meu único consolo, que estou tan morta que Nico xa non me pode matar. Agora vou ler un pequeno anaco dos relatos do meu libro de relatos Historias de Mentes, en concreto dun que se chama 312. O sorriso é o mellor medicamento para a alma. Odia as cuncas con mensaxe. Tamén odia a sacarina. Gústalle a sutil resistencia dos grans de azucre aos movementos circulares da culleriña. A sacarina non planta batalla, desaparece tras un estalido efervescente e é amarga e canceríxena. Poida que isto sexa un rumor falso, como o dos móviles e os microondas, como o de que o Actimel presudica as túas defensas. Ou o de que a margarina só lle falta unha molécula para ser plástico. Non, gracias, prefiro o azucre. Esta frase pronuncio todos os días e todos os días Diana ofrécelle o bote branco-azul, Rebeca colle o azucre do armario, bota 2 culleradas dentro da súa cunca gris e comeza a revolver lentamente o café. Diana charla mentre expulsa o dosificador de sacarina cun certeiro movimento e ao instante 2 erupcións convulsionan a superficie do seu café. Despois nada. A calma. A calma dentro e fora desa cunca branca con letras rosas. Ata dentro dun cuarto de hora non chegarán os demais. Diana e ela son as únicas que chegan antes das 8. Claro que por distintas razóns. Diana solicitou a flexibilidade horaria porque ten 2 semelgos. Rebeca madruga porque non quere dormir. Non pode dormir. Gústalle aparcarse en abafos, evitar os atascos. Antes, Rebeca adoitaba almorzar soa na camariña de recursos humanos. Durante 20 minutos saboreaba o seu café negro e contemplaba o despertar da cidade dende o piso 36 dos rañaceos. Pero iso era antes dos semelgos, da flexibilidade horaria, das reflexións diurnas sobre a sacarina e o azucre. Rebeca volve ao seu agora e contempla a Diana, que fala sen cesar, case sen deterse a tomar aire. Diana sorrí constantemente. O sorriso é o mellor medicamento para a alma. Rebeca dalle un sorbo ao seu café. Diana fala e fala. E agora, para rematar, un anaco da versión extendida de Sobrevivindo, que vai sair agora, a miña primeira novela, que gañou a novela por entregas da Avo de Galicia. Este anaco é novo e di así: cousas que deberían aprenderse a un neno. Mentres fixaba a vista na muller calva que tiña en fronte, a Roy deulle por pensar
que aún nunca lle enseñan que facer mentras agarda que un semáforo se poña en verde. Dende o colexio de Roy ata a casa da familia Wagner había 11 semáforos. Ás veces percorríaos como a peón e ás veces era Antonio o que o recollía no coche da familia. Cando camiñaba, adoitaba observar a xente e cando se detiñan nun semáforo elixía unha persoa e inventaba unha historia sobre ela. Esa nena tan pálida ten unha enfermidade incurable, vai camiño do aeroporto, lévana a ver o mar por primeira vez porque morrerá dentro de 3 meses. Ese ancián do traxe gris é un antigo nazi que vive escondido en Madrid. Ás veces non pensaba en nada, simplemente contaba os segundos que faltaban para que o boneco se pusese verde. Sabía canto tardaba en cambiar cada semáforo e sabía que un algoritmo oculto diminuía o tempo de espera en función de se era hora punta ou non, inverno ou primavera, mañá ou tarde. A Roy dábaselle ben a topar algoritmos ocultos. Díxolle un día a súa nai, de maior quero ser matemático. E a súa nai botouse a rir e díxolle que non fose estúpido, que de maior tería que dirixir a empresa de papá. Tamén lle contou que lle gustaba inventar historias de toda esa xente que se atopaba cando volvía do cole e que ás veces pensaba en escribilas, pero non lle dixo que tamén lle gustaría ser escritor porque sabía que a resposta sería a mesma: tes que dirixir Wagner Corporation. Algún día dirixireina, pensou, mentres o semáforo se poñía en verde para peóns e se cruzaba na metade da estrada coa muller calva, sen tempo a imaginar nada extraordinario sobre a súa vida ou a súa morte. A avoa Wagner saíra todos os vernes, tomaba o té coas súas amigas. A súa nai estaba na universidade, como sempre. De feito, estaba case seguro de que só estaría en Carna, asistenta. Subiu os chanzos de 2 en 2 e apresurou a mudarse. Se cadra podía chamar a Manu e baixar a dar unha volta. Extrañoulle ver a porta do despacho do seu pai entornada. Sempre estaba pechada, case nunca lle deixaba entrar agás que el estivese dentro. Alí gardaba unha chea de documentos e Roy sabía que había unha caixa forte detrás dun cadro, aínda que o seu pai nunca lle dera a combinación. Se cadra se achegara. Achegouse á porta e empurrouna continuo. Aún nunca lle aprenden suficientes cousas. A Roy aprenderanlle educación básica, a decir por favor e grazas, a deixar sair antes de entrar, a falar español, inglés e alemán perfectamente, a tratar de vostede aos socios dos seus pais. Pero a ninguén o preparan para volver un venres de maio da escola e a topar que o seu pai non foi a traballar ese día, que quedou no despacho da súa casa, que escribiu 4 cartas, unha para a súa muller, unha para a súa nai, unha para o seu fillo e outra para o suizo. A ninguén o preparan para ver ao seu pai colgado dunha lámpada en metade dun despacho. Roy quedou paralizado na porta, pechou os ollos e pensou xusto iso, que ninguén o preparara para que isto pasase. Non é verdade, non é verdade, non é verdade. Repetiu para sí iso unha e outra vez e logo berrou o máis forte que puido. Oiu os pasos de Encarna e ao instante soubo que non quería que vise así ao seu pai, así que pechou a porta e saiu correndo. Cruzouse con Encarna nas escaleiras, pero non dixo nada, só correu. Saiu á rúa e non parou de correr.